O paleolítico galaico é obxecto de estudo desde hai anos en Lugo. Restos atopados en covas das serras orientais da provincia evidencian a presencia humana desde hai 50.000 anos. O Goberno da Deputación celebrará o vindeiro 22 de marzo unha nova xornada sobre o patrimonio arqueolóxico da provincia, onde se analizarán as covas Eirós, Valdavara e da Baliña. Con este encontro, o que queremos facer é contribuir no establecemento de canles de comunicación coa sociedade, fomentando o debate e actualizando os contidos arqueolóxicos, é dicir, incrementando o diálogo coa sociedade para estimular de algún xeito e educar tamén patrimonialmente a nosa sociedade. Na xornada participarán catedráticos, profesores, arqueólogos, expertos que afondarán sobre os contidos arqueolóxicos e as propostas para a divulgación dos achados prehistóricos atopados nas covas lucenses. Son verdadeiros almacéns. A conservación que permiten as covas calizas nos permite achegar información sobre, non só sobre as ferramentas de pedra, as ferramentas de pedra consérvanse moi ben, non teñen problemas en ningún lado, pero os osos dos animais cazados, e tal vez algún día teñamos tamén os osos humanos. A xornada está aberta a todo público e é totalmente gratuita. Os asistentes recibirán tamén un diploma acreditativo de asistencia. Para poder acudir, é necesario inscribirse na página web da Deputación www.deputacionlugo.gal.